Hola, eu chamo-me Óscar. Eu chamo-me Hugo. Estuvemos buscando un poema de Rosalía de Castro e encontrámolo que buscamos na Biblioteca Virtual Galega no catálogo Poesía Cantares Gallegos de Rosalía de Castro e poemas 6 e 12. E vamos vos ler un pouco. Como o poema non tiña título, pois vamos poñer a primeira liña. Pase niño, vou pola tarde calada, de Bastavales camiño. Camiño do meu contento, e en tanto, sol non se esconde, nunca nunha pedriña me sento. E sentada estou mirando, como a lúa vai saindo, como o sol se vai deitando. Cal se deita, cal se esconde. Mentres tanto, corre a lúa, si saberse para onde. Que si oira e nos falara, moitas cousas lle dixera, moitas cousas lle contara. Cada estrela no seu diamante, cada nube branca e pluma. Triste lúa marcha diante, diante marcha cacarexando. Vegas, prados, montes, ríos, donde o día vai faltando, falta o día e noite oscura. Baixa, baixa, pouco a pouco, por montañas de verdura e de follaxe, salpicada de fontiñas, baixo a sombra do ramaxe donde cantan, paxariños piadores que ca aurora se levantan, que ca noite adormecen para que canten os grilos que as sombras aparecen. Este poema de Rosalía de Castro significa que fala sobre unha rapaza que vai camiño de Bastavales e explica a fermosura da natureza cando sae a lúa ata que sae o alba.